a comenzar xa a segunda festa da Froita, unha festa que non sabíamos se tiña moito futuro, non? Parece que sí, a ver se continuamos así moitos anos. Bueno, simplemente comentaros un pouquinho cales son os objetivos xerais desta festa. Isto, ao fin e ao cabo, un colexio, sempre estamos pensando no mesmo, non? En objetivos. O objetivo fundamental desta festa é que os nenos se acostumen a comer froita. Se a froita é autóctona, mellor. Despois o mellor Carlos sabe eso máis, na zona do Eume temos un montón de variedades autóctonas con denominación de orixe. Entón, iso temos que explotar tamén, non? E outro objetivo é que os nenos aprendan a coidar as hortas, aprendan a valorar esas hortas que temos na casa, que a veces temos ali 4 árboles e non lle damos moita importancia, non? Non sei, ao menos a mí me gostaba moito ir aí a horta, a miña non, porque non teño, deu un sobro que pasa a ten, a cuida él, que as que non. Pero bueno, a froita me gusta máis coller do árbol e comela directamente que o frutei, a mí personalmente, non? Penso que se coñecemos a froita, sabemos que non ten moitos aditivos, nin ten insecticida ni nada, podemos comer con certa liberdade. Pasamos un agua, por se acaso. Ben, entón eses dous son os dous objetivos fundamentais desto. E, por suposto, divertirnos e ter, bueno, outro contacto distinto ao que temos habitualmente entre as familias e o centro, non? Aproveitar para darnos un poquinho de publicidade, xa que temos medios de comunicación e tal, pois tamén está ben que nos coñezan por estas cousas. Simplemente quería rematar dando as grazas a todos por acudir, a todos os que colaborasteis con postres, filloas, freixós e demais, e os que non tamén, e bueno, simplemente que nos desbordasteis coa participación. Estuvimos onte colocando todo, acabamos ás 9 da noite e pensamos que non dábamos feito con todo o que tiñamos aí. Temos moitas grazas e, bueno, seguide con esas boas costumbres que están moi ben. Bueno, por a miña parte, explicar un pouquinho o programa que vai haber, xa lle paso a palabra a Carlos. Vamos a variar un pouquinho o programa. En principio, despois da charla de vida e tal, íbamos a ver un pouco a exposición da Froita e demás, pero despois volvíamos a hacer a actuación dos nenos. Vamos a hacer a actuación dos nenos seguidas agora, porque, bueno, son 5 o 10 minutiños, un par de cancións e uns pareados que teñen aí preparados. Despois xa vamos a fora, vemos a exposición da Froita, empezamos a cos xogos tradicionais, etc. Vale? Entón vamos a facer ese pequeno cambio no programa para non dar trasaio, senón tamén os nenos se despistan e depois é máis complicado volverlos a traer para dentro. Pois nada, moitas grazas e que disfruten da festa. Unha cousa que non dixen evidentemente, o mérito da festa é gracias á asociación AFA, que colabora con nós, que aporta a Froita, con muchísimas cosas máis, non? Entón, damos as gracias á asociación e a cada persona. Bueno, pois é un pouco teño que dicir, solamente benvidos a todos e a todas, aos rapaces deste consello, que merecían os premios máis grandes do mundo, polo traballo que están facendo e que fixeron desde o ano pasado hasta aquí. Bueno, pois este é un ano máis onde a asociación, a AFA do Eume, quere poñer en valor a froita nosa, non? Froita que se está perdendo, que é moi importante, moi boa, non ten fitosanitarios, ten olor, ten sabor, e se está perdendo nas hortas, é dicir, as hortas quedan abandonadas, a xente maior vai sendo velha e non pode ter traballo.
E por eso a AMPA quere entrar nos centros educativos donde hai nenos que se meten pequeninos a afición a terán toda a niña. Entón, volverán as sortes a recuperar. Feito así, o ano pasado para mí foi un orgullo estar aquí e querer emocionar. Non me esperaba o que eu vi. É dicir, aquí houve de todo, para tener ese porque o esforzo dos profesores que son unos profesores exemplares. Encima, darle as gracias aos pais tamén, porque tamén son exemplares. Que aquí colabora pelo grupo. Eu cheguei a ver aquí, por tarde, e aquí estaban os profesores todos menos traballando. É dicir, non hai moitos colexios en toda a comarca que fagan isto. Isto é un exemplo para todos. É máis, se o ano pasado estivemos insistindo nas fragas do euro na hostelería para que tamén colaboraran con esta festa, non? Para que fixeran algo por menos, ali ten en medio facer estudios sobre as comidas culturosas. E bueno, ao final quedaron en que non podían facer nada. Pero este ano xa nos chamaron eles. Queren facer tamén unha semana gastronómica ou a fruta autóctona. Iso é moi. É dicir, que copien do colexo non. E nada máis, darvos as gracias a todos, aos profesores, aos nenos e aos pais. Porque a AMPA está totalmente agradecida por parte de todos. Moitas gracias de vosotros. Había unha ardilla comendo unha mazaza bardilla. Ven ata aquí a por unha maza verde. Non é unha penitencia comer unha maza conferencia. Cavei unha punta nunha maza que se curva. A nena foi a Pontevedra a comer unha maza ao capela. Onde vi unha lechuza encima de unha manzana chupa. Metín nunha peneira unha maza membrilleira. O meu gato papou unha maza de gato. O día que non choiva, como unha maza roiva. Non quero caldo, quero unha maza de pinar. Temos os nosos nenucos, puré de maza perucos. Eu puxen na mesa unha maza como esa. Da vista me sangrou que parecía unha maza sangre de touro. Metí nunha cesta unha sardineta. Correu tras de min Matías cunha maza de Smith. Na cidade de Chicago non teñen mazas Santiago.